Esta exposición fotográfica fai un percorrido polo alfombrismo floral galego na Casa da Cultura de Burela, unha escolma de imaxes en 14 paneis. Temos tanto reflexado o día de Galicia, en Santiago, que se fixe unha alfombra para os reis. Nela reflexase o apóstol, a cara do apóstol, e estaba na escalinata de San Martín Binario. As outras, unha estaba á entrada da escalinata tamén e a outra estaba na Praza da Inmaculada. Traballos realizados pola Federación Galega de Alfombristas, a que pertence a Asociación Burela Floral. Fixeronse encontros internacionais como para Tokio e para Uriangato, en México. A orixe da arte floral en Galicia remontase ao século XIV. A Federación agora o que fixo foi impulsar que isto se declare ben de interés cultural. Fixose un proxecto, e ese proxecto que o fixo Ana Filgueiras, non, que é arquitecta e ao mesmo tempo investigadora, pois datou do orixe do alfombrismo en Galicia do século XIV, sobre 1323, e situou uno en Ourense e en Pontevedra. Non? Na actualidade, hai máis dun centenar de localidades galegas que, como en Burela, dedícanse a facer alfombras nas súas rúas. Utilizamos todo tipo de serrins, virutas, flor, cunchas de berberecho e de outros moluscos trituradas. A exposición itinerante é a primeira actividade xurdida do primeiro Foro de Galicia de Patrimonio Inmaterial.